a dúas persoas moi especiales, Alba e Pilar. Alba, como estás? Bien. Bien, porque Alba Pilar, a que sigue aquí a súa tía, foi a encargada de darlle ese ramo á chegada da raíña. Tuvo o honor de darlle o ramo á chegada da raíña. A verdade é que o fixo moi ben, estamos moi orgullosos dela, estaba moi nerviosa, pero a verdade que o fixo ben, está moi contenta, esa será un recordo para toda a vida. Un recordo para toda a vida, Para porque toda a Alba, vida. ti deixes un bico a raíña. Sí. Sí, deixes un bico a raíña, dona Sofía? Sí, e que che dixo? Que eu sei que che dixo algo. Non che dixo que estabas moi guapa? Sí, ese vale lembrar para toda a vida. Entendo que toda a familia Toda a pendente familia. deste momento. Toda a familia pendente dela, bueno, todos orgullosos. Orgullosos, contentos e, sobre todo, que veña a reina Castro Caldelas é moi importante para nós. Unha reina que a queremos moito e que é super importante para nós que estuvera aquí. Unha raíña, dona Sofía, que era recibida aquí na praza ao grito de vivas, e de guapas, non? Viva, guapa, bienvenida, bueno, todo, porque o povo preparou moito esta chegada da raíña, que foi como un pouco sorpresa, que non nos soupemos hasta o último momento, en poucos días preparouse todo e, bueno, moi contentos. Vimos a unha raíña, dona Sofía, moi cercana tamén cos nenos, que en todo momento pois Con todo o mundo. buscaba bicalos, buscaba darlle a man a todos. Moitísimas grazas por De nada, atendernos. a vos. Este é pois o sentir